De xoves a domingo, Noia voltará á Idade Media cunha das edicións máis especiais da súa feira medieval, posto que este ano cumpre xa 25 anos, unha data na que, ademais de aumentar a partida orzamentaria, incrementáronse tamén os días de celebración. Entre as actividades previstas, destaca como novidade un desfile infantil que se celebrará os xoves. Unha feira onde se move unha partida económica moi importante no pueblo. Este ano decidimos facer 4 días, empezamos o xoves, venres, sábado e domingo. Creo que o 25 aniversario merecía este esforzo. E o que vamos a facer un pouco é estruturar, vamos a ter un desfile infantil este ano por primeira vez, intentando que esa xeración xa máis mozas, máis pequenas, pois poden ir collendo, que xa o fan, hai moitísima xente disfrazada, non? Eu creo que destaca sobre as demais feiras porque todo o mundo se disfraza, todo o mundo se viste. Eu creo que iso é é de agradecer, non? Pero quizá os nenos, que si sabemos que hai moitos, pois vamos a facer ese desfile os xoves. Sumarase ás citas habituais como o mercado medieval con 170 postos, o desfile de fachos conmemorando o Portus Apostoli, os concertos no Tapal e no Curro e as exhibicións e torneos de cabaleiros. Vamos a facer uns concertos no Tapal, estruturar o que son os espectáculos de lume máis no Curro e os concertos os xoves, o venres e o sábado no Tapal, ademais de haber o típico desfile xa de antorchas, pois recordando o Portus Apostoli, recordando esta reivindicación que facemos sempre na época histórica medieval de cara a ese recoñecemento do Camiño de Santiago, onde saldremos da Peregrina, calle que o seu nome xa o di, calle Peregrina, vindo con todas as antorchas, con veciños de Noia, todos os espectáculos que veñen á feira medieval os acompañan, chegando aquí e podendo visualizar un espectáculo un pouco especial, que deixarémolo un pouco para que a xente poida vir a velo, e acabando cunha pequena sesión de fogos como facemos sempre. Dada a grande afluencia de público prevista, dende o Concello deseñaron un amplo dispositivo de seguridade, integrado por Policía, Protección Civil, Cruz Vermella e mesmo seguridade privada. O cartel deste ano, obra de Suso Xogaina, representa a Igrexa de Santa María Nova como símbolo de Noia.